El boss, sí, vos se está vos preparando para asadiñada o achurrascada para esta noche de San Juan. Por favor, no vos perdades este vídeo porque ibes a topar una cantidad de información de moita importancia para compartir con todos esos seres queridos pues que vos vades a reunir en torno a esas cacharelas. Así que ya sabedes, dale, ¿y por qué comenzamos? Este día tan especial do ano, este día de solsticio de verano, día máis longo do ano, día de San Xoán, onde nos reunimos, familia e amigos, ao redor desas cacharelas, nas praias, nos lugares axeitados, autorizados para facelas, olliño, cuidadiño con isto, que podemos provocar incendios e queimas sen control, se non nos facemos axeitadamente, é onde festexamos o día comendo e bebendo, sobre todo o que son as típicas sardiñas con pan de broa, asadas na grella, asadas sobre as brasas e as churrascadas, non? Os churrascos, a costela de porco, ese chorizo criolo, pero que se nos descoidamos, se non lle botamos un ollo de cando en vez, pois pode ser que esas temperaturas que se alcanzan porque estamos sometendo estes alimentos ao fogo directamente, ao lume, non directamente, pois superen 300 graus Celsius e aparezan zonas queimadas, de cor negro, escurecidas, nas que abundan sobre todo un tipo de compostos bastante perxudiciais para a nosa saúde, que son os hidrocarburos aromáticos policíclicos ou HAPs, que son un tipo de compostos que teñen unha maior facilidade para disolverse nesas rexións máis graxas ou con maior tecido graxo, un maior contido de graxa, como son as sardiñas nesta época do ano, ou a carne de porco, esa costela, ese chorizo criolo, porque son lipofílicas, estes compostos son lipofílicos, teñen unha tendencia a disolverse nesas rexións de maior contido en graxas. Ten diversos tipos de ou graos de toxicidade, dende os mutaxénicos que provocan unha alteración no estado do noso material xenético ou do noso ADN, aos teratoxénicos que poden provocar alteracións no desenrolo do embrión durante o embarazo, e finalmente os máis coñecidos que son os efectos carcinóxenos dos HAPs ou dos hidrocarburos aromáticos policíclicos que máis coñecemos, que máis debemos evitar, que son os benzopirenos, porque estes son os que teñen recoñecido polo IARC, que os clasifica no seu grupo A2 como compostos potencialmente carcinóxenos que debemos evitar. Hai un límite diario, a cantidad de en torno a 0,07 miligramos destes compostos por kilogramo de persoa día, que tenden a acumularse en eses tecidos máis graxos do noso organismo, no fígado, nos rins, pero que a tendencia de bioacumulación non é tan alta, non é tan elevada, porque podemos conseguir eliminalos, desfacernos deles, a través dos ouriños ou das feces. É dicir, é importante coñecelos, saber que se poden producir e que debemos evitalos, porque, sobre todo, os efectos poden aparecer a medio ou longo prazo. Como evitamos? Pois non consumindo esas partes queimadas, as partes oscurecidas desas sardiñas asadas, deses chorizos criolos ou desas costelas de carne asada sobre esas grellas, sobre esas brasas. Tamén, para rematar o vídeo, quería vos falar de casos como o churrasco de tenreira ou o churrasco de porco, no que este tipo de carne pois, pode conter algúns aditivos nada tóxicos, pero que están sometidos a esa acción desa calor, desa temperatura tan elevada, poden dar lugar á presencia de outros compostos que sí son perxudiciais, como son o caso das aminas heterocíclicas ou das nitrosaminas, que ao igual que os benzopirenos, tamén teñen un alto potencial carcinóxeno que debemos evitar. Entón, xa sabedes, hoxe hai que festexar, hai que darlle ao pan de broa, ás sardiñas, ao chorizo criolo, á
pasen y no aparezcan a Sacha Pes, que no nos interesa que aparezcan, porque a medio y largo plazo no queremos tener efectos ningún. Así que remato este vídeo agradeciéndovos que, como otra vez más, lleguéis hasta aquí, deseándovos que pasedes una noche de San Juan maravillosa, que saltedes con mucho sentidiño, con mucho cuidadiño esas cacharelas, que disfrutéis de esa riñada, la churrascada en compañía de los vosos seres queridos, que vos suscribáis, ainda no estáis suscritos, aproveitar para promocionar, dadle a Matapiollo si os gustó este vídeo, a campainha si queréis seguir estando pendiente de nuevos vídeos que iré publicando, que ya sabéis que siempre dejo en las redes sociales menciones de los vídeos cuando se publicarán por su YouTube, no vos avisa o no estáis al pendiente. Así que nada, pasad un buen solsticio de verano, acordaros de por la mañana lavar la cara para quedar todos guapos y guapas